Existe constancia da existencia de tradición vitícola na Ribeira Sacra antes da chegada dos romanos, pero é a eles a quen se lles atribúe unha das súas grandes particularidades, a actual estrutura extrema, disposta en forma de bancais. A denominación de orixe Ribeira Sacra sitúase ao longo das ribeiras dos ríos Miño e Sil, no sur da provincia de Lugo e no norte da de Ourense, englobando 5 subzonas: a de Amandi, Chantada, Quiroga Vivei, Ribeiras do Miño e Ribeiras do Sil. As características dos seus solos, principalmente compostos a base de pizarra, xunto coas condicións climáticas e os contrastes da súa orografía, conforman unha zona moi característica e óptima para o cultivo do viñedo. As súas vides cultívanse en bancais, a viva imaxe dunha forma de vida e da paisaxe que as enmarca. O terreo admite pouca mecanización, por iso os vendimadores realizan o seu traballo artesanalmente, subindo e baixando as escarpadas ladeiras para mimar día a día as súas vides. Unha vez que a terra e o sol transmitiron á uva toda a súa autenticidade e sabor, os acios vendímanse un a un e deposítanse coidadosamente en caixas de 20 kilos. Logo son transportados a ombreiros ata o camiño ou o río, para que mediante vehículos ou barcas as uvas fagan a súa última viaxe rumbo ás adegas. As variedades das uvas procesadas nas adegas son fundamentalmente autóctonas, seleccionadas ao longo dos anos. Entre os viños tintos, a mencía é a variedade maioritaria e fundamental, dando viños limpos e brillantes, con tonalidades que van dende o vermello cereixa ao vermello con reveretes púrpuras. Outras variedades tintas serán o brancellao, merenzao, tempranillo, sousón, caíño tinto, caíño longo, caíño bravo, garnacha tintureira, mouratón e gran negro. Os brancos elabóranse fundamentalmente coas variedades godello, treixadura e albariño, sendo a primeira delas a máis abundante. Son viños francos en nariz e lembran os froitos brancos de pebida de oso. Finalmente, os viños rosados elabóranse principalmente coas variedades mencía, brancellao ou merenzao, o que dá como resultado viños abertos de capa, con aromas sutís a froitos de bosque e a froita vermella de oso. Tras un traballo heroico na vida na que homes e mulleres entran en total equilibrio coa natureza e cunha tradición milenaria, nas 90 adegas que compoñen a denominación de orixe Ribeira Sacra, conxugarase este saber secular coa vanguarda para producir uns viños de características únicas que representan o sabor dunha paisaxe. Precisamente unhas características propias recoñecidas dende o ano 1996, momento da aprobación definitiva da denominación e do seu Consello Regulador, encargado de garantir a orixe do produto e asegurar a calidade do mesmo e promocionar os seus exquisitos viños. Precisamente co obxectivo de recoñecer o traballo e o saber facer dos adegueiros, así como o valor dos viños elaborados con uvas de variedades autóctonas, a Consellería de Medio Rural da Xunta de Galicia celebra cada ano as Catas de Galicia, unhas distincións cargadas de tradición e paixón pola viticultura. Os gañadores dos seus cobizados acios extraense tras un transparente e rigoroso proceso de cata a cegas, onde un panel de cata formado por 14 expertos analiza sensorialmente as mostras de viño para pasar a puntualas e terminar por distinguir os tintos e os brancos galegos que brillan cada ano nunha terra de excepción.